participar nunha folga, nun piquete, están condenados a 3 anos de cadea, non? Esperemos que esa barbaridade por participar nunha folga non se consuma. E se se consume ou sigue isto pa diante, tenemos que facer todos nós unha reflexión sobre o tema. Non sei o que habrá que facer. Nós desde aquí non sei, non vamos dicir o que hai que facer, pero algo hai que facer. E se ten que arder París, que arda París. Bueno, e agora cando digo arde París, cando digo arde París é unha metáfora, xa entendedes. París, a Bastilla, Lume, todo o que sea, non? E depois xa... Non pode ser! Obreiros na cadea e corruptos non pode! Non pode ser! Pode ser! Obreiros na cadea e corruptos non pode! Non pode ser! E depois xa... Non pode ser! Como un valor... Obreiros na cadea e corruptos non pode! Despois xa como un valor propio dos valores republicanos de fraternidade, non? Entón un recordo fraterno para un pobo irmão que se está moi asoballado, un pobo irmão, o pobo saharaui, non? Que está oprimido polo irmán que se chama irmán do que temos nós aquí, non? Que sepan desde aquí, desde a Rúa Segunda República, desde a Porta do Sol, que o día que proclamemos a Terceira República, a República Árabe Saharaui Democrática terá todo o noso apoio, tamén será independiente. ¡Viva a República Árabe Saharaui! E agora... Polisario vencerá! Sahara! Libertad! Polisario vencerá! E agora vos deixo a nosa compañera Catalina, que é unha experta neste eugache. Hola, boas tardes a todas e a todos. Bueno, en nome da Asamblea Republicana de Vigo, queremos agradecer a vosa presenza outro ano máis aquí, nesta manifestación do 14 de abril. Imos seguir con unhas palabras da compañeira Mariluz sobre, bueno, os ataques que estamos sufrindo as mulleres continuamente, os ataques institucionais, a violencia contra os nosos dereitos reproductivos contra o noso corpo. Hoxe que celebramos o Día da Segunda República e desexando ter a Terceira República, en nome de todas as mulleres republicanas e feministas, nestos tempos compulsos para nós e todos os cidadáns, quería recordarvos que foi na Segunda República, o 25 de decembro de 1936, en Cataluña, cando se legaliza o dereito ao aborto libre durante as 12 primeiras semanas de embarazo e as semanas posteriores con motivos terapéuticos. Sendo o cuarto país de Europa despois da Unión Soviética, Checoslovaquia e Suiza que xa tenían legalizados. Pero Federica Montseny, da CNT e ministra de Sanidade do goberno de Francisco Largo Caballero, aínda tendo a oposición o Executivo, buscou a forma de implantar o decreto catalán no resto da España republicana, que según as súas verbas decía: eu debía buscar unha solución ao drama de miles de mulleres que, cargadas de fillos, recurrían a medios extramedicales ou caseiros para suprimir embarazos non deseados. Había que evitar a hecatombe das mulleres que eran víctimas de manobras abortivas que as mutilaban para sempre e que en moitas ocasións lles custaba a vida. E que todo escrúpulo religioso e de outra índole pesaba pouco na vida das mulleres que debían afrontar este estado de cousas. Estas son súas palabras para convencer a seu goberno. O decreto catalán, ademais, aseguraba que fora o aborto realizado na sanidade pública e gratuito. Ademais, fomentouse un plan de difusión popular dos medios anticonceptivos de aquela época.
que se conocían. Xa sabemos que o fascismo franquista truncou todos estes avances e moitos máis para a liberdade das mulleres. E seus argumentos entón eran, escoitade, o aborto é un asesinato, un crimen de lesa humanidade, xa que condena al ser que iba a nacer que non nazca, e a muller que voluntariamente aborta perde o máis xusto título que pode alcanzar en cumprimento de su divino papel, o ser nai. Pero a estes fascistas non lles importaba matar aos xa nacidos e botarlos ás cunetas, como fixeron con miles e miles de persoas. Para os fascistas de entón, como os de hoxe, entre eles, o goberno actual, Gallardón, o PP, a Iglesia e a monarquía, as mulleres somos asesinas, úteros, sollo para dar fillos para a patria, pecadoras, malas, bruxas, todo, menos o que debemos ser, libres. A Iglesia pode decir todo isto e o que se lle ocurra para seus creentes, pero nunca, un Estado laico, el poder político pode facer leyes como a de la reforma de aborto actual, como do ministro Gallardón, que está influenciada por la religión e que por enriba que vai en contra dos avances da ciencia, porque agora se pode prevenir malformacións, taras xenéticas que fan sufrir ao ser vivo que os obligan a nacer, pero ni eso respetan, ni corazón teñen. Con rezar unha Ave María chégales, e nada máis. Os republicanos e republicanas respetamos todas as ideoloxías, pero primeiro que respetamos é a capacidade e o dereito das mulleres a decidir sobre o seu corpo e as súas vidas. Por iso queremos un Estado republicano e laico. Non vamos a permitir a reforma da lei de aborto. As mulleres parimos, as mulleres decidimos. ¡Viva a República!